A elección da Pobra para acoller estas competicións de alto nivel sitúa o Concello Barbanza en altura das grandes cidades en número de probas federadas. Lembrar que no mes de novembro celebrouse o Campeonato de Galicia de marcha en pista, tamén un control de marcas no mes de decembro. O Concello da Pobra é hoxe por hoxe un dos concellos de Galicia que está ao nivel de grandes cidades como Santiago de Compostela, como A Coruña ou mesmo Vigo en número de probas federadas que se organizan. Esta fin de semana o entorno da praia de Cabío acollerá dúas competicións na modalidade de campo a través. O Campeonato Provincial para Clubs Federados reunirá a 450 rapaces das categorías Benxamín, Alevín, Infantil e Cadete. O domingo celebrarase o Campeonato Máster Individual e Clubs no circuito de Cabío, un dos que reúne as mellores condicións para a práctica de campo a través de toda Galicia. Será un percorrido de 5,5 km nun entorno de gran beleza paisaxística. Ese campeonato provincial creo que é o octavo xa que nos ten contido a Secretaría Xeral para o Deporte. Con respecto ao campeonato máster, antigamente chamámoslle veterano, creo que é o quinto xa que nos adjudica tamén a Federación. Aquí correrán todas as categorías sobre unha distancia de 5.500 metros. Aproveitamos a existencia por agora, porque é unha finca privada, mentras a temos disponible a finca entre a Praia de Illa e a Praia de Lombiña. É un escenario espectacular, non? Casi diríamos que inmellorable para realizar unha práctica deportiva destas características, polo menos paisaxísticamente, técnicamente, pois tamén ao acaba de decir Moure, pois entonces inmellorable. Ambas as súas competicións desenvolveranse en horario de mañá.